Ben queridos irmáns da horta, hoxe rematamos de plantar os nosos boniatos. Fixémolo en dúas quendas e primeiro puxemos esta variedade que é o primeiro ano que traballamos con ela e hoxe rematamos coa variedade que traballamos sempre, que son as típicas laranxas que todo o mundo pode topar. Entre caballóns temos 1 metro de distancia. A min particularmente gustame traballar máis a 1 metro que a 70, porque consigo levantar máis caballón e ter máis terra solta pos boniatos. E entre boniatos, esta nova variedade puxémola a 60 porque os plantóns eran bastante grandes e o que facemos sempre é poñelo a 40 como están estes boniatos. Como pudestes ver nun vídeo anterior, rotobateamos toda esta zona dos boniatos, co fin de ter terra solta neste chan. E ao facer os caballóns, sacar a terra deste surco, conseguir ter unha altura de terra solta de en torno a 40 centímetros. Fixen un vídeo para mostrarvos como o fixen. Non vamos a darlle ningún tipo de chuchería aos boniatos, porque o tempo está dando a mellor chuchería que podan ter as plantas na horta, que é auga da choiva. Así que, irmáns, antes de poñervos o vídeo, volvo vos a recordar que lle dades a me gusta a este vídeo, que si os gusta de verdad o compartades e, ademais, que os suscribades á miña canle de YouTube Agromíguez. Así que, sin máis, compañeiros, moitas gracias por aguantarme e deixovos o vídeo.